a moeda disoluta. Ola, amigos, o truco de hoxe faise cun vaso no que imos botar un pouco de auga, que aínda que non o pareza, é unha auga máxica para que nela se disolva esta moeda. O pano, que tamén é máxico, é a capa coa que vestimos a moeda e a que a vai levar voando ata o vaso. Mentres a moeda se mergulla na auga, mantemos o vaso cuberto pola capa para que a luz non lle reste a auga poderes máxicos. Quero que vexades que a moeda segue íntegra aí, pero non por moito tempo, porque cando retiremos o pano, o vaso semellará levar únicamente auga dentro. Ninguén o poría en dúbida, aínda que, manda truco, non sabemos que, en realidade, a moeda contante e soante vai disolta en pura liquidez. Para facermos o truco de hoxe precisamos un vaso, unha xerra de auga, un pano e unha moeda. Aquí vedes por unha banda o vaso coa auga e pola outra o pano co que tedes que coller a moeda e simular que a metedes dentro do vaso, cando en realidade o que facedes é deixala caer tocando o vaso por fora dentro da man, tal e como vou facer eu agora. Cubrides logo totalmente o vaso co pano para rematar de colocar ben a moeda, que cando a mostredes parecerá que está metida na auga, aínda que de certo está debaixo do vaso. Agora só vos restará facer o seguinte: retirar o vaso coa man libre, tendo bo cuidado de deixar que na outra vaya arroupada polo pano a moeda que ao quedar aí pasará inadvertida. Colledes o vaso por último e vertedes a auga na xerra, así todos darán creto da maxia. Agora o truco está nas vosas mans.